Pois eles queren mandar un saudiño grande pra xente de Queiroa, en especial para os nenos e nenas da Escoliña. Oh. E tamén queren facer unha lembranza especial pois esas festas que non puideron celebrar, non? A costa da pandemia, como son pois o San Roque, o Carme ou Queiroa na Rúa, que é unha festa propia que fan eles. Pois vamos a dedicar a toda esa xente esta próxima actuación. Son a agrupación folclórica Queiroa. Thank you.